Vamos a continuar. Hombre, debullador. Debullador tan cedo, qué raro. Qué raro verte tan cedo por aquí. Faéseme raro. Vale, anulación manual. Busca o modo de entrar no sector de mantemento. Se rompín que? Hoxe non rompín. Se é o que entendo que te refieres. Nah, hoxe non, de momento. Mellor dentro de 10 minutos podo estar roto. Vale, dilo polo título, non? É verdad que non o mencionei, pero empeza a bater calor, Teño o ventilador ao lado, que eso sí que o mencionei. De momento, de feito, teño un pantalón largo ahora mismo. O sea que un pode pensar, bueno, tanta calor non fai. Po. Está en amarelo donde estou agora. O sea, teño que facer algo aquí. De feito, xa pon aquí. Os cómodos de entrar no sector de mantenimento executivo central. We don't have the proper facilities. Maybe we can bring in observations. Do you hear that? Someone's singing. Where's it coming from? Non creo que sea aquí, ¿no? Ah, mira, aquí hay algo. Vale, vamos a subir por aquí. Vai tocar explorar un pouco esta zona en busca de cousiñas. Por aquí xa me salo da zona, non sei. Teño que seguir aquí. Bueno, de feito aquí xa tampouco que este adentro. Memoria da casa. Estás escoitando o Gis, que ten as voces en español, porque como dixía aí o luns, esas voces van pola geolocalización de donde este o teu ordenador, ou basicamente como teñas configurado o sistema, entende? Boa, Sullivan. Esta radio. Faime gracia como encende e apaga, parece que lle dá unha hostia. Vale, aquí non podo usar os poderes chungos. Restriccións tecnolóxicas. Bueno, dixen o outro día que a mellor me lía off stream os documentos, pero de verdad que ainda non fixen. Bueno, aquí a restricción de nivel 4, que obviamente, pois, hasta o final do xogo non creo que teña. Lectura indefinida. Máis documentos. Pode ser aquí, donde me teño que meter. Para capacidad. Uy, tembló algo ahí, Aumento de probabilidad devastador. Modificación. Ah, que esto con... Ah.
empieza a entender cositas. O al menos dou-me a entender eso. Vale. O que non teño claro... Executive sector is supposed to have a designated security team here for our protection. É onde teño que ir ahora. Hostia, ponche traducción. Mas sí. Ponche ya aquí arriba a traducción dos carteles que teño enfrente. Interesante. Aquí non é. Pois non sei cal é o sector de mantenimento. Sinceramente. Hope has asked us to document the hiss incantation, she calls it. You mean like in person? In person. The pencil. She's trying against Kill. Será por aquí. Time to burn. Meet me in the maintenance. Sí, é por aquí. Pasillo de acceso al sector de mantenimiento. Like I said before, the janitor is a friendly face. Parece. Mira que dei voltas e xa lo tiña que seguir reto. Os cascos Fony creo que poñía por evitar marcas comerciales. The maintenance sector is the janitor domain. If I can find Ahti here, he can help me reach the override. Maybe it was you who got me into the oldest house with the lockdown on. Maybe it was Ahti. It felt like he made the elevator appear that took me to Trench's office. Is Ahti guiding me too? Oh. Hai un toque rápido, se lle mantés non cambia. Este é o modo escopeta, se supón. Se ve polo tipo de... polos cuadraditos do medio. Yeah, boy. Encontra a Ahti o conserxe. Entiendo que por aquí non vou poder ir, obviamente. Emboscada en 3. Este xogo ten certo toque de terror, por decirlo así. Non é o meu tipo de xogo. Aquí vemos nivel de seguridade 2, que ainda non o teño. Eu son un cagaza, xa se demostrou máis dunha vez aquí. Non me escondo. The directorial override is right there, in the control room. How do we get there? Chiste que non estou lendo subtítulos en algún momento. Non me vou enterar das movidas. Porque o meu inglés como que... Podía ir en sigilo, aí está. ¡Dispara, coño! Me equivoquei por un momento. Uy, como me joderon a vida, Morro. Estaba moi exposto e pareceume máis xente da que pensaba, tío. Mancada número 1 do día. A verdade que neste xogo sin ser de papel tampouco é que seas moi duro. O sea, se che pillan ben pillado, estás jodido.
e a vida non se recupera sola como no Call of Duty. Entonces hai que ir con pés de plomo. E que a escopeta útil, pero cando no momento que me alexei un pouco xa non o parecía tanto. The directorial override is right there, in the control room. Bueno, How do we get there? o bo é que aí pude ler algo que non li antes. Vale. Parece que a pesar de todo, se vou así non me detectan. Ai, agora este. Ya, que quedou a nada de vida, pero sobreviveu. Hostia, este tiña escudo, ¿no? Pues ventilei yo bastante rápido. Escopeta é buenísima contra... sí tamén cambio de arma. Pensei que tiña que estar apuntando, pero non fai falta que estea apuntando. Hostia, aquí hai un checkpoint. Buenísimo. Mólame que sexan así de dinámicos os checkpoints, en plan que como que gardan bastante, bueno, de forma transparente para o usuario. Por aquí non podo pasar. Ahora teño que encontrar ao fulano de mantenimiento. Pero entende a terminoloxía, É que basicamente os que soledes ver a miña canle desconoceres. Non lle vexo a vida, non sei se lle estou dando. Sí. É mellor recargar antes de que se agote, porque depois creo que tarda máis. Hai que recordar que estou xogando con mando, Vale que é en terceira persona, pero... Xogar a un shooter con... Bueno, non chamaría shooter, pero bueno, en certo modo é. E joderon. Vale, parece que despejado. Impulso ritual me tocou aí. Aquí parece que hai algo tamén. Restos do umbral. Al final, certos términos informáticos tamén se aplican a videoxogos. É inevitable. Pulso ritual. Non sei se con teclado e ratón posiblemente manquease igual. Pero bueno. Oficina do conserxe. Está cerca. Ten que ser el porque se escoita susurrar. Bueno. Hombre, amigo. Well done.
You got the job. It's place for congratulations. Yippee, saatana. What the? It happened in the last drop. I truly need an assistant. Funny thing is, I've been a janitor. I'm more at home in that role than as the director. Only Ati here seems to see that. Yeah, hi, Ati. Look, we need to get the lockdown lifted, otherwise I can't get to the other sectors. Can you help me get to the override? Yes, yes. Easy peasy. Hostia. It's just around the corner. Easy peasy. No But más. first, we need to get you working. Very small, couple of hours job. Something tells me it's gonna be more than that. Yaha. You think there's a dog buried in this? I can tell you are not the yesterday's Krause's son. That's why you'll make a great assistant. Very well. I'll hit the facts on the table. Mä kyllä sanon perkele suoraan, että this house has a vermin problem. A bad one. They've already messed up the cooling pumps. And the power generators of a power plant, perkele. And the pensioner inside is starting to feel the band around his head tighten. The situation needs to be fixed before the plant blows up. And we all disappear like a fart in Sahara. Boas, Jaco. Trying my best to keep up with this. Fix the coolant pumps and the power generators, otherwise the power plant will blow. But don't you worry. I've left you clear instructions. You'll catch the end of the thread before I go to my vacation. The work's on the task board here. You can do later, when you have time. Vacation? Right. Yes, no one's gonna cancel my holiday or seat's gonna rattle. But don't worry at all. You'll take care of it and soon this crisis gonna be last winter's snow. You better go now, so you don't have to run with your head as your third leg. The door in the back leads to the plant. The door in the back. Vale, acceso a That's nivel great. 2. Thank you, Ati. Moitas gracias por ese Prime. 22 mesazos. Non sei se escoitou a notificación, porque como teño silenciadas as sonidos de escritorio, eu sí que a escoitei. Me sí que eu non a escoitaría. Bueno, as alertas teño activadas, entón estuvose que escoitar. Non se escoitou? Non se escoitou a alerta? No. Hostia, entonces non se escoitou. Que non quixen interrumpir o diálogo. Joder, pues entonces no, ao silenciar o escritorio silencia as alertas. Me cago na puta. É que fixen esa solución porque non se me escoitaban a min e non me enteraba. Pero tal como as teño agora, pero é raro porque eu escoitei, na. Curioso. Pero claro, tal como tiña agora. Esperad un momento. Tío, puto OBS volveme tolo, Porque hai cousas que deixan de ir, arréglalas, despois deixan de ir outras. Como era este? Controlar audio vía OBS. Vale. O problema é que se activaba isto, deixaba de escoitar a SEO. E claro, tal como teño agora posto, se deixo de escoitar a SEO, escoitadelas vos, e se as poño para que se escoiten a través do escritorio, non as ides escoitar porque o escritorio non, o audio do xogo non o estou pillando polo escritorio. Os que estuveste de solún xa sabedes por qué. Basicamente o xogo escoitábase moi baixo e tuve no que poñer para capturar a parte, para darlle ganancia ao xogo, porque é a primeira vez que me pasou isto.
Entonces tuve no que facer así. Entonces, deixademe entrar un momento nos Train Elements e deixademe ver cunha proba notificacións ou poñer unha de seguimento porque son máis cortas. Eso tuveche de lo que escoitar, non? A collóns. Escoitaste de lo non? Vale. Eso está. O chiste é que agora eu escoiteina tamén. Non entendo. Eu, de verdad... Pero por que diso de que afogo nun vaso de agua? Simplemente por comentar as odiseas do OBS. Non é que estea ai puto OBS. Non estuven así, o sea, pero bueno, exagerero, pero creo que se entendeu. No, non te creas. As primeiras veces sí. Ahora, evidentemente sí que me jodería nunha situación na que houbera mellor pois moita xente véndome, eu que sei. Porque che fastidia que fallen as cousas precisamente cando máis tes que demostrar, digamos, xa me entendes. Canto máis tes que lucirte, por decirlo así, acabando rápido, máis che jode que fallen as cousas. Evidentemente. Si ti fas un ensayo 20 veces e as 20 veces che salen clavadas e cando xusto non podes fallar, falla, pois jode. Eu creo que a min e a calquera. O que pasa que non sei por que se me deixaron de escoitar as alertas cando tiña o control de audio no OBS. Eu creo que foi polo andar cambiando o rollo do audio co OBS aberto ou algo así que non lle debe gustar. Bueno, da igual. Vamos a seguir. Vale. Se xa funcionan perfecto. E nada, agradecer de novo a Jaco polo Prime. Que bueno, non é por desmerecer, que xa sabedes que eu isto non o fago pola pasta. Que desastre queima a basura, non? A misión. Isto é Burn the trash. Throw it into fire. unha misión secundaria. Burn it into a reindeer. Not into a moose. O que iba a dicir é que agora os Prime valen menos para os... O sea, percibimos menos os creadores de contidos que streameamos, non? O cambio aplicouse este mes. Entonces, básicamente, todos os primes que me entren a partir de agora, pois percibo menos que antes. Que a mí, insisto, dame igual, pero... fastidia, a ver. Ao final a mí dame igual porque non vivo desto, pero a xente que antes vivía desto, pero o xusto, seguramente agora, pois, ou se vai a Kik, ou non sei que fará. Misións, vale, teño aquí misións. Non sei se me compensa deixar esta marcada. Les ayuda a quemar a basura quemada en torno ao forno do sector de mantenimento. O bloqueo interno é unha medida de seguridade de emerxencia evita que se busque o equipo de gestión desaparecido de Trench nos outros sectores. Se decide entrar ao sector de mantenimento para bloquear a anulación manual de director e así levantar o bloqueo interno. Con a axuda de ATI, como dicimos Yes. Alcanza o sector de mantenimiento donde pode levantar o bloqueo interno. Ti, Jaco, chegaches a xogar a este xogo? Que hai xente que, bueno, o xogo ten uns cuantos aniños xa.
Bueno. Appreciate good music. That's the reason they can go as far as Bueno, estáme fallando o chat ahora mismo. Non sei se me escoitades, porque ponme conectando co chat, estáme aí cargando tanto no OBS como no navegador, o sea que non sei se está indo o chat ahora mismo. Espero que o stream este activo. Esperad un momento. Si alguén está no Discord, pódeme dicir se funciona Twitch. Polo canal xeral, polo chat xeral. Si está conectado ao Discord, claro, se non, nada. Vale, vale, xa me acaban de confirmar aquí Jaco por WhatsApp. Vale. O sea, que non vai ao chat, confirmado. Nada, pues... Twitch, señores. Bueno, al menos se vai o stream, non é malo. Non é tan mal. O da basura non entendo o que teño que facer. Onde está o forno ese? Non é aquí, non? That's the reason they can go as far as Pepecross. Si cambio... Ahora sí que o chat volve a poñer... Ponme aí benvido ao chat outra vez. Ahora o chat debería funcionar. Debería. Ah, pues sí que cambia. Vale, eso es bueno. De momento vou deixar isto activo. Está máis certo. Okay, so what happens again if that thing blows up? Power. Explosion. Too much. Director's duty. Keep the lights on. Línea directa, no, amor. Línea directa. Claro, os teléfonos son para falar co director este. Pero non sei se estaba arriba. Unha alegre persecución. Outra misión. Hostia, pero cantas misión secundaria. A ver, eu entendo, che. Eu a verdade que teño soltado moito de xogo pouco, pero a verdade é que xogo máis que a maioría de xente que ten unha vida ocupada simplemente traballando e facendo tareas da casa. Xa estás, o sea, ao final que a rutina un xa está ocupado moitas veces, que é o que me pasa a min agora, non? Antes tiña a suerte de ter máis tempo para min, agora depende. Por eso non poden facer stream onte nin antonte, basicamente. Central CSN. Este é un NPC ou é un enemigo? Parece un aliado porque está en azul. E aquel dali tamén. Eu Stardew Valley xogueino digamos en modo privado, para que me entendades, modo Jack Sparrow. E chegueino despois a comprar en Steam, pero ter que volver de cero matoume moito. É un xogo, os de xestión mólanme, pero non tanto como para ter que volver a repetir todo, que algo que xa fixen. Dame moita pereza. E a verdade que dame en certo modo envidia a xente que os xogos de xestión os rexoga, o sea, empeza de cero varias veces.
E a ver, eu entendo que cando xa pipeas, controlas moito dun xogo de xestión como Stardew, pois mellor non é tedioso porque xa é todo tiro fijo, pero eu como non teño moita idea cal é a forma óptima de facer todo, volver a empezar suponme un pau enorme, e cando comprei non xoguei máis que un par de horas, ou ni eso. O Stardew, supoño que te refieres. A ver, eu a primeira vez que xoguei enganchoume. O problema é que agora, a ver, non iba super avanzado, que a mellor podía ter, non sei, 20, 30 horas xogadas, como moito. Pero simplemente xoguei o suficiente como que agora volver a empezar de cero e ter que pasar, digamos, ter que volver a pasar as putas outra vez polas que todo o que xa tiña feito. Pero tamén dábame, non sei se tiña posibilidade de reanudar a partida que tiña, pero aínda que tuvera esa posibilidade iba a perderme moito. Por eso preferín empezar de cero, pero doume pereza. A ver, supoño que esta me vai dar Leria. Dangerous out here, lady. Go see Chief Arishi. He's just inside. He'll help you. Non podo pasar, non? Ou si, se pode. Fala con eles, sugeres no posto de seguridade. E bueno, este xogo... Ah, mira, aquí hai un checkpoint. Está buenísimo. Pasa que estou vendo que os checkpoints aquí non teño acceso a todos. Solo podo viaxar entre estes dous. Aínda que a mellor se vou a este podo despois ir aos outros. Non sei, estou no supoñendo. Un SP, a Game Boy Advance SP, te refieres? E despois a 3DS. Eu vai facer... Hostia. Eu vai facer, non sei se xa 10 anos ou casi 9-10 anos que comprara unha Nintendo DS derroutada, de segunda man, obviamente. E o R4 pegárame un vicio tremendo. Xogara os 4 Pokémon, digamos, da saga principal. Xogara o Platino, creo que xogara. O sea, Platino, creo que despois xogara o Blanco, o Blanco Negro 2. O sea, eu creo que xogara o non sei se o Negro. E puxo o Negro 2. E puxo agora o remake da cuarta. O sea, o remake da segunda, perdón. O Soul Silver. Este non me ten nada que decir. E depois xoguei a moitos máis. Chegar a xogar o Pokémon Ranger, os Mario, o Mario & Luigi, que hai algúns que hai. Pero bueno, os de Pokémon foron a viciada. O sea, xa solo cos xogos de Pokémon compensara o gasto que fixera entre a DS e o cartucho R4. Estou me distraendo un pouco ca Leria porque logo me veño arriba.
Hostia. Hostia, pues sí que quentadura, Eu xoguei en directo, de feito, xoguei o Pokémon Sol, creo que foi. E da saga principal os únicos que non xoguei foron as secuelas dese, o Ultrasol, Ultraluna. Sei a donde teño que ir porque estou me empanando e creo que estou dando voltas sobre o mismo sitio. Hostia, o chat está oculto. Quitei o chat. Ai, no. No, que susto. No, é que teño dúas fuentes de chat. E agora non entendo por qué. Nesta escena teño dúas fuentes do chat general. E unha está deshabilitada e a outra non. Igual é porque teñen distinta posición. Boas, Throwmaster. Pilláchesme aquí agora medio perdido. Para non variar. Eu a 3DS das consolas recientes 3DS e Wii U son as únicas que non tuve. Ainda que, bueno, a Wii U, como obviamente non é unha consola que quixese ter, non me chamaba nada. Cambio o concepto da Switch dende o primeiro tráiler. Cando vin o primeiro trailer dixen, eu quero ver como acaba isto, pero é que esta consola é moi probable que vai a pillar. Chamou ben no principio, vamos. E bueno, a sucesora é moi probable que tamén a pille, pero bueno, quero ver como vai ser. Se vai ter unhas características técnicas limitadas como de primeiras creo que vai a ter, igual la compro, pero non de saída, obviamente. Bueno, eso es relativo, o que acabas de decir é relativo. Eso que acabas de decir é relativo, porque Nintendo non arriesga a nivel técnico, porque xa o fixo e saleulle mal. Pero a nivel innovación ou tipos de control alternativos ou cousas que non ofrece a competencia é única, o sea, quen ofrece características que poden che gustar ou non, ese é outro tema, pero quen ofrece características que se salen da norma habitual se non é Nintendo. O tanto no seu día o da Wii como agora o da Switch. No, sí, pero a ver, sei que sona como que estou defendendo ou que estou molesto, pero é que a mí resulta irónico porque para min é a única que arriesga. Por eso digo que digas eso resulta irónico, porque para min é a única que arriesga. É verdad que noutro punto no, porque ao final a nivel técnico a Switch sálelle moi pero moi barata. Seguramente, como pasou con outro tipo, como a Nintendo DS. Entonces realmente gana moita pasta, porque a nivel hardware salelle barato seguramente, ou rapidamente se lla barata. Sí, é un exemplo.
un exemplo perfecto o do mando de Valve. É a hostia, é verdad que eu deixáramo aí un compañeiro do ciclo e flipara con ese mando, e foi un fracaso porque non vendeu tan ben como lle gustaría a Valve, obviamente. Pero bueno, un mando tamén algo moi específico, pero é que aí está o rollo. Nintendo sabe que sacar algo potente non lles vai beneficiar en absoluto. Ao final isto resúmese nunha analogía como os xogos de Pokémon. Os xogos de Pokémon, como os últimos xogos de Pokémon, a nivel técnico eran malísimos, pero non lles compensaba facelos mellor, porque lles iban valer máis pasta e iba lles levar máis tempo sacalos ao mercado. Se no tempo que se sacaron todos os xogos sacaran solo 2, iban vender moito menos e gastar moito máis. E si, a xente quedaría mellor máis contenta, posiblemente, pero ao final o problema é que iban vender moito menos, así sacaron moitos máis xogos, a xente ten como a necesidade a veces tamén de ter xogos e queda nese sentido saciada, pero ao final eles conseguiron ventas, que é o que lles importa. E co tema do hardware igual, non lles interesa sacar algo super potente porque valles dar problemas e ao final teñen que vender a consola mellor ao principio por debaixo do coste, incluso, como ten pasado. É verdad que iso non quita que a consola podía ser máis potente do que é. Por eso decía antes o da secuela, porque é moi probable que a sucesora se quede corta en potencia respecto ao que moita xente vai esperar. E corto tamén me estou quedando eu no meu avance, por certo, porque non sei exactamente onde teño que ir. Bondo de reunión, cámara do forno. Aquí é onde tiña tamén o da basura, non? Sí, a ver, a Switch cando saleu non era potente, pero estaba ben. Simplemente estaba ben. Agora sí que xa lle amolece moito. Xa se queda moi corta, porque hoxe en día tamén ten competencia directa. Aparte de que temos móviles potentes, están o tema das Steam Deck. E por non falar de que, bueno, a Switch pois xa lle pesan os anos, obviamente. Sí que eso sempre se falou noutro tipo de, tamén noutras xeracións, de que moitas xogos de bueno, third parties que non venden en consolas de Nintendo pola potencia. Pero que iso é moi relativo. Pero sí, se fose máis potente, hai xogos que ainda así acaban salindo. Exemplo de The Witcher 3, que fixeron unha optimización da hostia. Joder. Non se pode dicir o mismo de outros xogos, porque algúns ou salen mal ou non salen directamente. A ver, Nintendo o que é boa nunhas cousas, como o que acabamos de falar, pero despois noutras cousas é moi tiquismiquis, moi rara, fai as cousas á súa maneira, e iso pasa factura. Pois teño que falar con un fulano e non sei con quen. Estou aquí dando voltas como un gilipollas. E sigo sin saber con quen teño que falar.
Xa, no, sí. Pero aquí hai algo curioso, porque a Nintendo, sin chegar tampouco a ser fanboy, a ver, a mellor por momentos sí que o parezo, pero a mí Nintendo sempre, a ver, tamén é porque sempre me flipou dende pequeno. Sony casi ao contrario. Pero é que Sony para min en certas cousas é diferente a Nintendo, pero bueno, sí que é verdad que, obvio, hai similitudes ao final. Pero igual que Sony a vexo mal, porque a veces a teño visto en épocas moi engreída e tal, non se pon os límites que se pon Nintendo en de certa forma. Por certo, falando de Sony, non cheguei a profundizar, pero escoitei rumores de que podría estar planeando unha outra consola portátil, unha sucesora, digamos, da PSP. Digo da PSP e non da PS Vita porque un titular que vin puñan como a PSP ao cubo, como se fose eso, a terceira consola portátil, entendo. Sin contar a mierda que sacaron fai pouco. Bueno, estou dando un pouco de asco ahora mismo, Por onde non me jodas que hai un ascensor. Que hai un tubo. Sí, de feito tamén rumores de que a propia Microsoft tamén podría sacar unha portátil. Aínda que eso non sei hasta que punto podría pasar, pero a mellor sacan unha gama de hardware en plan como a Steam Deck, pero baixo o sello Xbox. Pode ser. É que é moi jodido eso, porque lles pode salir ben como mal, depende como o enfoquen. Eu creo que ainda así o mercado portátil creo que ten máis futuro que as consolas de sobremesa per se, na miña opinión. Sí, a ver, é o que dixen hai un momento, que eu cando descubrín que tiñas que telo, que non era independiente da PS5, dixen eu, pero que mierda é isto, tío. Quixeron copiar a Wii U, pero un pouco tarde, ¿no? O sea, bueno, streaming ca consola túa, pero que vai moi mal. Sí. Pasa que actualmente o mercado está evolucionando, digamos. Hai un sitio que quería ir. Non sei canto tempo levo aquí, pero xa levo un bo anaco, Resulta que podía saltar. Pero aquí xa estuve antes, lol. Estou martando, Vai ser o típico de que vai estar a entrada diante miña todo o tempo e eu pasando por diante non en pan. Vamos a ver, ten que haber unha forma.
subir ahí arriba, ¿no? É uma claro aquí, Onde se supón que teño que ir? Ma'am, if you're here to help, you should speak with Chief Arish. He's in the security booth. Na cabina de seguridad. Eso é... No me jodas, chorbo. Chief Arish, happy. They all have Eu HRAs. só disse. We're on the same side. Madre mía. My name is Jesse Faden. I'm here to perform the directorial override to get the lockdown lifted. Yeah, Chief Arish, FBC Security. I'm just... Oh, hang on, you're the new director. It's a pleasure, ma'am. Let's skip the formalities, please. Right. Faden, ma'am. Look, as you can probably tell, it's a bit of a shit show down here. We've been holding our ground, but whatever's gotten into our buddies has them wrecking the coolant pumps and the power converters. The NSC keeps overheating, and my crews keep getting shot before they have a chance to make any repairs. NSC? Oh, sorry. Bureau jargon. It's what we call the power plant. You know, the big rumbling metal thing? Salvador, head of security, asked me to protect it in case of an attack. See, what's inside is dangerous. Dr. Darling seemed to know it would be a target. Darling? He's here? No, he came down a few days ago, before everything went to hell. He was out of it. Smelled like a bar mat. He was ranting about vulnerabilities and how he only had one large-scale HRA, but that he needed it somewhere else. Still, at least he gave us these personal HRAs before he left. Hey, did I mention that he was tearing his clothes off? Crazy dude. Darling knew the hiss was coming. Listen, I love playing 20 questions as much as the next guy, but we have got to get the water and electrical systems repaired before this baby blows. I'll have my guys unlock the doors out of here for you. I'll take care of it. You stay and keep the hiss away from the plant if you can. The hiss? That's what we're calling him? Oh, that's catchy. Oh, listen, the radios aren't working, so if you find my boss Salvador out there, could you please ask him what the plan is? I'm sure he will have one by now. I'll keep an eye out for him. He sure has a lot of faith in his boss. Me da que sea Try un to stay jefe. alive. Arregla las bombas de refrigeración. Blockages in pipe C through F. Is the clock back? Now. Hai unha cousa que me leva rayando un rato. Tanto cando estaba falando co de mantenimiento como ahora con este, dá a sensación de que como que o xogo tiña os gráficos medio chungos. Debe de ser que este xogo cando usa primeiros planos se nota que ten as súas limitacións. Me dá a sensación, que despois non o noto no gameplay, pero cando hai primeiros planos as caras non están moi definidas. A ver, sin tampouco ter malos gráficos, digo que sí que me parecen algo demasiado liso todo. What's your read on all this? Energy conversion's well below the acceptable percentage. Internal pressures climbing so fast, I'm amazing. Vale. Despois de... Vechedes hasta que punto Stardelleria me distraeu e non me daba centrado. E non facía máis que dar voltas e voltas e voltas. Vale. Teño que ir a 2 puntos agora. Aparentemente. Look alive. Director on deck.
Sí, básicamente. Isto acórdame sempre no World of Warcraft, ainda que, bueno, tamén pasaban máis xogos. Pero no World of Warcraft, de estar na ciudad principal e ao estar falando con alguén, estou co personaje dando voltas en círculo sin facer nada en concreto. E cando me dou conta, podo estás aos contos e estás co xogo simplemente cun personaje dando voltas en vez de xogar, sabes? Director Faden. Básicamente como estaba facendo aquí hai un momento, que estaba dando voltas aquí. E agora vou dar outras cuantas, ao mellor. Opa, que aquí hai enemigos. Eu iba directo aí cheo de razón. Por detrás. Atacaronme por detrás. Me dou un susto aí de morte, Que explotou aí? Que boa. Este non soará a evasión. Pois si, é como o boss este. Non será o mismo. A escopeta é moito máis positiva. Por lo menos posee disuasión. É que ese que voa se me ataca con libertad. ¿Un misil? ¡Lanza cohetes! ¡Su puta madre! Hostia, eso se me da, non creo que vaga pouco, La Virgen. É que o xogo de momento non me está resultando difícil, pero ao mesmo tempo que non é difícil matar os enemigos, tampouco é difícil morrer. O sea, pódente matar fácilmente. Gracias, Jaco, por basarte. Sen fallo. Por aquí non podo pasar. Hoxe de momento creo que unha. Creo que hoxe morrí unha vez. Teño que ir por aquí, ¿no? Bueno, tendo en conta que estuve máis de media hora dando voltas. Bueno, media hora, ou parece que foi media hora, non? Pero... outro checkpoint aquí. Sí. Fail. Hostia, vaya fail, las putas reyes. Cham, pensé que estaba vivo. Corte de luz, cambia as pezas. O problema non foi a escopeta, o problema foi que esta mierda, cando bateu... Isto parece que atravesou as reixas. Non é esa travesa. Por certo, hai forma de soltar un objeto que agarrastes de forma suave?
É dicir, como cancelar o ataque. En plan, darlle ao B ou darlle a outro botón e que solte o objeto de forma suave. Ten pinta de que non hai, pero bueno. Parece que aquí hai daño de mierda. Que estuvo aí. Vale, teño que... Por aí creo que non debo pasar aínda. A ver, será porque xoguei demasiado Metroid, pero é que vexo referencias por todos lados, tío. Sobre todo cas portas de seguridade, igual cas de Metroid Fusion. Os niveles de seguridade 1 ao 4. Bueno, en Fusion había creo que portas de nivel 0, que bueno, ao final é como aquí, o que abres por defecto. E despois, eso, do 1 ao 4. Non sei que cousa pensei antes, agora olvidouse. O tema dos checkpoints... no, o tema do teléfono recórdame a cando vas ás estacións e che dan instruccións. Teño que ir por aquí, non? Aparentemente. Pero eu creo que non podo pasar por aquí. O sea que vou ter que dar a volta. Por eso hai aquí un checkpoint, para que faja un TP atrás. Deixa de mirar aquí. Eu creo que, igual que me pasou, por exemplo, no da Switch, no Metroid Dread, creo que vou estar... vou perder máis do que pensaba, Porque este xogo cheguei a ler que era algo lineal. E por eso alguna xente dicía, non? Que parecíalle algo confuso tratalo como un Metroidvania cando é lineal, pero bueno, lineal os collóns. Puede que sei en que sentido a mellor hora se referían, pero lineal tampouco. Aquí hai unha porta. Aquí non podo pasar. Claro, aquí despois vou vir do outro lado. Ten que haber unha forma. A ver, por aquí. Pola roda, que roda. Aquí outro é unha zona desas. Que creo que teño que ir por esta, por a parte esta que pon, por a parte de arriba do checkpoint de ventilador. Ainda que non o sei. Ahora estou indo para baixo. Espera de momento. Ahora mismo estou moi perdido, Tampouco vos estou dicindo nada novo. Tampouco vos estou dicindo nada novo, creo eu. Que estou perdido é evidente.
Pasa que esta zona para min é un pouco liosa, tío. O sea, por aquí é por donde me metín antes xa. Pero aquí estaba cerrado, non podía pasar. Está no cartel. Cartel. É que por aquí non podo pasar. Me cago na puta. Como esquerda, tío. Por aquí xa vin antes. Sí, por aquí foi por onde me metín antes. Ou non? Sí. Oh, this place is gonna come down. Aquí foi donde está o checkpoint, donde acabo de... Pero esto está cerrado. Terei no que abrir de alguma maneira. Terei que enchufar algo, algún elemento. Esto de aquí. Bueno, teño que recargarme. Esperad un momento. Ajá. Cago en Buda, tío. It's fried up. You need to fix it before the old twig bats inside the plant has a shit fit. Na cabeza. Habrá unha modificación modo franco despois. O que pasa é que cando están lechos non lle ves a vida. ¡Opa! A ver, o texto de mierda. Hola. Joder, co puto timing do texto, oístes? Su puta madre. Aunque tuve esa idea, pudo meterla no culo. Que xa nin o texto porque non me fijaba no texto nese momento. Probas con caixa forte. Unha boa defensa, outra misión, tío. Pero cantas levo xa, tío. Oh my goodness. Te bañaste. Es que vedes que a mí, aquí dentro non está todo, o sea, bueno, aquí xa se ve que son como é unha zona con unhas texturas en baixa resolución. Eu pa min que o outro día non se vían tan malas zonas dentro do bug, ou si? É que me chirría moito estas zonas así. Creo que solo é... Ah, mira, ahora é que non cargan as texturas hasta que está... What the fuck? What the fuck? Non cargaban as texturas. É que xa me rayaba. Eu non recordaba ver tan mal. O sea...
Ao entrar no búnker ainda non cargaran as texturas, tío. Tócate los huevos. Vale, hai que colocar varios. Hola, amigo. Tamén che digo que... Ah, bueno, polos cuadros... Ah, vale, polo rollo de apuntar sí que podo saber. Vale. Onde está? Me cago nos lanzamisiles dos collón. Tiña un detrás. What the fuck? Que falsos. Enemigos a mala fe. Que si soma. Joder. Sí, xa sei que teña puntería, non? We're fixed. Now let's fix the pumps and water flow. Ok. Ahora a ver luz igual se activan algunhas portas. Se toco isto electrocútome. Dades vos conta de que aquí as texturas non cargaron aínda? Este xogo, ese fallo pareceme lamentable, O sea, me parece grave eso de que en algunhas zonas que estás pisando non cargan as texturas. Hasta que lle salen os collóns ao xogo. Cortado. Mírate, esto por donde antes me quería meter. O sea, por aquí no me puedo pasar, ¿no? Creo que o meu ataque atravesou a porta. Dadesvos conta que atravesa a porta cas cousas que lanzo. As físicas marcharon do chat. Oh. Que carallo é? Que se supón que é este? Ah, pues. Estaba llegando a zona na que xa estaba. Lol. Vale. Ahora estou na zona esta na que estaba antes. Vale. Ahora que hai electricidade, funciona o ascensor. Ten sentido. En fin, Serafín.
E non hai demasiada luz. Dá a mí. Nivel 5. O sea, co 4 non é o máximo. Ainda hai outro nivel. E pode que haxa máis. Xa non é como a Fusion logo. E aquí tamén nivel 5. Fuck. Es que fuck. Pois ven aquí para nada. Ou hai algún sitio máis que poida... Non hai nada. As texturas sin cargar, amigos. Estou pisando aire. Tío, eso pareceme moi malo, Non sei se estades de acordo. Será porque... No, se non estaría en pausa. Tío, que... Eu non sei se o estades notando no stream, pero... Pero é moi lamentable a veces o que está pasando coas texturas. Bueno, deille ao piso 2, pero creo que teño que baixar de todo. É que vos fixadevos nestos textos de aquí. Están totalmente borrosos. E imos esperar un rato porque isto son as texturas que non cargaron. Porque dudo que isto se vexa así se estuvera cargado. Ou a mellor sí. Porque é unha pantallica e a mellor vese así. Vese así. En serio, vese así. What the fuck. Pues aparentemente vese así. Non sei, é moi extraño, É moi extraño, tío. É como se o xogo non cargase as texturas porque non cree que estás nesa zona. Como si... non sei. Non sei xa que pensar. Saludar aquí ao meu amigo. When the converters and coolant pumps are working again, we should be able to get this baby back down to a safe temperature. I hope. Hostia, que se tamén ten pa cháchara. What do you know about the hiss? Not much, only what I've seen. Well, they use the same tactics that Marshall and Salvador taught us, which makes me think that the hiss haven't completely erased the people inside, which is a pretty fucking horrible thought. Or they're just using whatever they find in their victims' heads. In any case, they are really eager to get inside the power plant. Why do you think that is? Shit, I don't know. They want to make my life harder? É que me dá a sensación de que tampouco os personajes cargan ben hoxe. Dá má sensación, non estou seguro. What do you do here, Arish? Security chief of the maintenance sector. I make sure all the weird shit down here doesn't bother the maintenance crews. Learned everything I know from Salvador. The best security agent this bureau has ever seen. And you like your job? I love it. You know, everyone thinks that maintenance is the lowest rung on the ladder just because we fix pipes instead of writing memos, but I gotta be honest. These are the bravest people in the goddamn building. I'm proud to work with them. I've done a few odd jobs with these kind of folks. They say what they mean. I like that. Eu pa min que a cara da tipa non se vía tan sin definir o outro día. Eu pa min que se vía mellor. Teño que ver a grabación do stream do luns. Pa min que se vía mellor. What exactly is the power plant? Listen, I only know what Salvador told me, but I know it generates all the electricity for the Bureau, and it's got two very simple rules. Rule 1,
keep it below a certain temperature. Rule 2, don't ever, ever open it. Oh, and 3, it's classified, so I shouldn't ask. Sounds like secrets are standard operating procedure around here. Oh, yeah. It's all part of the job. Como ia poñer un gráficos baixos. Xa fun aos, I should be going. Right. fun aos gráficos 2 ou 3 veces xa de que vai e védelo aquí. Védelo aquí que está ao tope. Resolución de texturas ultra. Que non sei se precisamente que este en ultra é malo, porque non dá encargado, pero é que o Luns non tiña problemas. Sabes? Está todo ao máximo. Isto non o poño máis alto porque non hai opción de poñer máis alto. Está todo a tope. O sea, what the fuck is this shit? Lock down the lift. Sí, xa é o que estou facendo. Vamos a ver. Se ahora mismo poño ao mínimo... Sí, que a mellor está como bugueado. Si, as reixas cambiaron. Ou están menos definidas. We need those pumps and converters online. She knows. She knows. I just wanted to make sure. Cara da tipa, non sei se cambiou moito. Bueno. Ahora non escoito. Está escoitando a alerta, non? Ahora non a escoito eu. Antes fixen o cambio e escoitaba as dúas cousas e agora parei de escoitar eu as alertas outra vez. É que tocade vos huevos, tío. Me puto OBS se eu entendo, tío. Boas, Gabi. Moitas gracias polo Prime. Que eu sepa... Bueno, ahora píllasme. Está creo que nublado. Ahora píllasme porque teño a persiana baixada. Non chove, pero está isto oscuro, oscuro, con G. Oscuro. Está oscuro, La vida. É que foi... Bueno, xa expliquei antes. En resumen, eu agora non capturo o escritorio por culpa deste xogo. Bueno, a Ithrum Master xa o sabe, porque era dos que estaba ao luns. E como quitei o sonido do escritorio, saltou hoxe unha alerta e non se escoitaba... Escoitaba eu, pero non se escoitaba no stream. Puxen para que se escoite no stream e escoitaba o stream e máis eu. E agora de repente eu non o escoito outra vez. Da igual, que eu en principio neste xogo vou me enterar. Ahora é cando falta Sullivan e diga que me afogo nun vaso de agua. Que a verdade é que agora sí que eu podría dicir con razón, porque sí que me toca os huevos. Ainda sigues aí, debullador, pensei que xa te foras. Aí me gusta. Fai bochorno. Bueno, eu teño ventilador, só dixen ao principio do stream. A ver, este home... Crew feels a lot safer when you're around. What do you know about the service weapon? Not much. That thing is director only. Salvador told me about the time he saw Trench use it. Sounds like that gun can do some serious damage. Yeah, I did see pictures of it once, though, and it looks different to that thing you're carrying. You mounted or something? It's new. Is new a good thing? Given the circumstances, I'd say new was our best bet. Do you know this Ati guy? Of course. He's my favorite coffee break buddy. Dude has got some crazy stories. He probably knows more than anyone else around here, if you can make sense of what he's saying. Any idea where he's from? I'm guessing Sweden. Sí que está doblado, xa falamos. Look, there are just some stones that are better left unturned, you know?
Pasa que non estaba solo. I should be going. Right. You gotta lock down the lift. Vale, vou facer unha cousa. Vou cerrar o xogo un momento. E vou non volver a iniciar. Solo quero para comprobar unha cousa. A ver. Non vai petar. É porque me dá a sensación de que hoxe as texturas non están cargando ben. E non sei por qué. Este xogo ten doblaxe ao español, pero é tan malo. A ver, hai clips en YouTube, ti podes buscar doblaje castellano control. E aí xa vas ver eso, has de dar conta rapidamente o malo que é. E de feito o luns xogueino durante casi media hora en español. E a protagonista que non lle pon, parece que está lendo, sabes? Que xa estuvemos falando que a mellor non é culpa da actriz de doblaje, sino que a mellor non houve comunicación entre os do xogo e os que se encargaron de darlle o doblaje en español. Non o sei. Juma Lauta. Que cojones? En que lle afecta? Pois en nada. Aléjate de mi, hijo de... Buah, que esa parte, tío. Eu pensei que esa era bastante máis adiantada, no? É o principio, tío. É o principio, tío. É o principio do xogo, tío. E nada, que xa eu tiña pensado poñelo en inglés, porque xa me advertiron, eu comprobeino, e de feito o lunes volvemos a comprobar ben comprobado. Pois a decir verdad, a ver, non me resultaría fácil explicalo, pero basicamente isto hai unha agencia na que estou, é como unha infraestructura dunha agencia na que basicamente hai unha especie de fenómeno paranormal que está afectando a todo o edificio. De momento, por suerte non saleu do edificio, e tan moitas persoas en trance, porque non sei se había por aquí ali ves ao fondo persoas no aire, e a tipa ten como certo poder telepático que pode controlar eso. Basicamente ela veu aquí que a intención de como vengarse ou de investigar, porque pasou ya algo ao seu irmán fai 16 anos, creo que era, ou hai moitos anos, creo que o seu irmán morreu ou algo así. Pasou unha movida na que o seu irmán estuvo lle afectou, está polo medio, e veu aquí a investigar tal, pero investigar de forma que veu como por un traballo, porque é supuestamente a directora, e ao final, pois eso, resulta que chegou aquí e ese efecto paranormal invadeu o edificio, e agora ela pois como que ten que solventar o problema. Sinesio, eso que é? I should be going. Try to stay Se non alive. sei o que é, non creo que xoga. Pero as túas propuestas sempre son raras, Gabi. O 90% das veces. Este xogo regalaron no seu día na Epic e tamén en GOG. No caso de GOG, creo que foi, non sei se no Amazon Prime, co Amazon Prime ou con que foi. É o Sinesio ese xogo, non sei, tío, non me acordo dese xogo, ni se eu xoguei, eu creo que non xoguei eso. Xogaste rutina máis. Por donde carallo terei que ir? Algo me di que teño que ir hacia o sur e despois coller a esquerda.
Que isto é un laberinto de 3 pares de collóns, Keeping my eyes open. We ain't out of the woods yet. Igual por aquí habrá algunha porta que antes non estaba aberta. De feito, antes había unha porta que estaba... Hostia, pensei que iba a baixar e subo. Bueno, este xogo tamén, por se non sabes, ten certo estilo Metroidvania, como a saga Metroid de Castlevania, obviamente. E bueno, polo que se ve tamén ten certo rollo terror que a ti a mellor é o que che mola, ainda que tampouco de momento consideraría tanto, pero bueno. Pensei que me ibas a preguntar o grupo de sanguíneo. What the fuck? Tío Gabi, non me veñas con esas preguntas. Que me estás buscando tiltear? Hostia, estás aquí, amigo. Vale. É que por aquí foi por onde vin, entonces por aquí non é. Non teño nin idea para onde teño que ir. Enemigos. Como haxa un de misiles. É que o de que ti preguntes o do meu grupo de música é un pouco... non sei. Vamos a ver. Puto escudo, chaval. Merda. A reixa non me axuda. Bueno, vamos a facer a do Chepas. En la juego. É que non me quero xogar, porque aquí logo morres, Se faz a do Chepas. A fregar. É defensa propia. Eu non mata nada. Vale. What? Nivel 4. Estou... No. Non é aquí. Aquí xa estiven. Ou non. Si, aquí xa estiven, tío. What the fuck. Construir giratoria. Oh, un revólver. Necesito 15.000 de origen, 12 de impulso ritual e 8 de restos de umbral.
que pasa é que o das modificacións aínda non acabo de entender, pero bueno. Nivel de constructos, pero son 5000 de orixe. What the fuck? É que eu ainda non entendo, aquí hai cousas. Ai, si, Raida vai tomar polo cu, Gabi, en serio. Vale. Antes dixen que non podía ir a outras zonas, pero porque non lle dera máis para arriba. Porque vale, aquí diferencian por sectores. Está o sector ejecutivo e o sector este de mantenimiento. Vale, a mellor hora que hai electricidade... No, é que xa estuven ali. Tío, volvo a estar perdido, tío. Volvo a estar perdido. Non sei por onde teño que ir. A ver, vamos a ir por aquí. Itching for some real action. No, está en rojo. No puedo ir por aquí. Fuck. Mira, textura sin cargar, señores. Tío, este xogo ten uns fallos tremendos, Mira, aquí as texturas sin cargar. Mirade, como... E agora pasado un rato cargarán, cando lle acorde. Cando lle acorde. A ver se lle acorda. Non lle acorda. Tío, isto é unha mierda. What the fuck, man. Pensei que o doblaje ao español era o único malo deste xogo. Look alive. Director on deck. Igual estaba indo ben e tiña que ir á oficina do conxerxe e despois seguir para baixo. Sí, a ver, o xogo de momento táme gustando. A ver, o lunes xa así de primeiras impresións ben. O que pasa que, bueno, estou me perdendo moito, que iso pasoume máis xogos. Non é o primeiro nin o último. O que pasa que hoxe estou vendo a movida das texturas que eu pa min co luns non me pasaba. É unha movida que me parece un pouco asquerosa, non? Un pouco lamentable do xogo. Non podo ir hacia abaixo. Eu non quería ir por aquí realmente. Hostia, por aquí non fora. Ou non me metera. Non hai unha grabación. Non hai. Aumento de enerxía. A ver, posiblemente máis adiante, pois pode Ui, ese parpadeo vermello.
Lip. Reconozo que me asustou bastante. Non me esperaba que fose Pensé que me iban a emboscar ou algo, pero non quise iba a romper o suelo. Oh, this place makes me nauseous. Vaya. Volven a estar as texturas sin cargar ou dá má sensación? Agora xa me estou rayando. An object of power. How do you think it got down here? A carousel horse. Why is kid stuff always so creepy? B para evadir. Ai, agora teño evasión. Oh! Oh shit. Vale. Non exactamente. É que basicamente neste xogo cada vez que consigues unha habilidade ponenche a prueba para que te familiarices con ela. A máis B para medir no aire. Vale, sí. Basicamente como nos Metroidvania, cando consigues unha habilidade fanche pasar por unha zona para que probes esa habilidade. Pois neste xogo o que se meten en unha sala na que desbloqueas a habilidade e despois ponenche a prueba ao mesmo tempo. Ah, vale, vale. Ui, un pouco xusto isto. Os enemigos de ouro son inmunes aos ataques de Yes. What? O sea, teño que esquivalos. Wow. Moi fácil decilo. Let's see the Hiss keep up with me now. Oh my. Está cerrando. Merda. Merda. Non caíra. Pensei que caera ao principio, ainda non caera. Non sei se podía, pero para mí que as paredes estaban cerrando, ¿no? En serio? En serio? Pero desbloqueé a habilidad. Oh my god. Pensé que me metería dentro da sala outra vez, non que tuvera que... Oh my god. Eso sí que foi unha cagada pola miña parte. É que a min o que me puxo nervioso foi ver as paredes acercarse. Eu para min que se estaba cerrando a zona. É unha das cousas que máis odio nos xogos son os límites de tempo. Neste tipo de situacións, me refiero. Ora o problema é que non sei exactamente o sitio no que estaba. E voume perder outra vez. Creo que era por aquí. Era por aquí. No, aquí exactamente non era. Era aquí. Bueno, aquí non era. Pero aquí non estuve. Stepping to the FBC, let's rush to let's rush to
What the fuck? Returbio. Returbio. ¿Puedo apagar esto? No. Ahora no se apaga. ¡Apágate! Joder. Aquí tengo que caer otra vez. Vale, volvemos a empezar. Non caias ahora, Yes! Non dixenche que non caeras. E xa caístes. Cajo na tipa da virgen. Menos mal que aquí non hai... Xa caí outra vez. Hola? ¿Por qué no te agarras a puta esquina, tío? ¿Hola? ¿Que no se agarra? ¿Hola? A ver, tengo habilidad de evasión. ¿Hola? Vale, apuraba moito o salto. Pode ser por eso. Hostia, que non entendo isto. Bueno, aquí teño que usarle a merda esta. Non lle podes decir evadir. Por que tes que chamarlle das? Non sei se vou ben agora. Por aquí non era ou si. Casi morro outra vez. Vedes que as paredes se moven, tío. A mí eso dame repelús. É que dá a sensación de que non vou chegar, tío. Joder, vaya... Vou quedar cego! Quita das largas, só. Da igual. Realmente para coller esto, porque realmente entonces vir aquí ahora outra vez non me servía para nada, creo. Pero das este, como lle chama Brasileiro, entendo que servirá para chegar a zonas que antes no. Bueno, a ver, en certas zonas para salvar distancias, sí. Pero para atravesar cousas entendo que no. ¡Ahí vou! ¡Hostia! Pues si que hai daño de caída. Ai, o ascensor parou. Descubrimos que o ascensor para. O sea, non che aplasta. No Half-Life eso non pasa. Comprobado que che aplasta o ascensor. My eyes open. We ain't out of the woods yet. Habilidades 3. Vamos a ver. Lanza granadas a cohetes contra los enemigos que usen contra ti. Hace enemigos cuando les queda poco saúde.
Vale, ahora da enerxía sí que lle vexo sentido aumentala. Antes no, pero ahora sí. Tío, esa pregunta que acabas de facer sería típica pregunta de Gabi. Non túa, Xulia. É moi random es. Supoño que estaba nun contexto no que... A ver, o chat antes quedou colgado, non sei se estabas ti cando pasou. De feito, non é a primeira vez que pasa. A min hai veces que no OBS me sale como mensaje de bienvenida, como cando entras no chat, e pasoume en moitos streams. Que pasa? Que a veces a mellor solo se colga durante uns instantes e o chat non o nota. Pero hoxe sí, hoxe houve unha caída tocha. Entendo que aquí... Por aquí non podo pasar. E sobre a pregunta das mosquiteras, non sei en que contexto dis, pero bueno. De feito, falando deso, a mí o que me levo anos pensando en poñer, e ainda non o fixen, é o de poñer as antimosquiteras nas ventanas, para poder abrir a ventana de noite no verán, basicamente. E ainda non os puxen. O sea, primeiro teria que compralas. Está moi oscuro. Non hai unha linterna ou algo así. Non teño nin idea por onde teño que ir agora, de verdad. Pero se supoño que con esta habilidade que teño agora debería chegar a zonas que antes, non? No, a verdade é que o mapa non axuda en absoluto. Creo que xa lera algo sobre eso. A ver, en todos os Metroidvania, considerando que este o sea, hai quen di que no, pero bueno, sí que se ve que ten toques. Te perdes. En todos. A veces perdeste máis, a veces perdeste menos. Hai veces que te perdes a menudo, outras veces perdeste solo unha zona ou dúas. Pero vamos, eu todos os que xoguei en algún momento te perdes ou non sabes como continuar. Bueno, enemigos. Hostia, eses bichos. Estoupan. Acaba de suicidarse. Pero que carallo son? Personas que están co cupo arriba. What the fuck? Tío, al principio no me parecían personas. Dame repelús. Dan repelús, Hostia, este gas faime daño. No.
Eficacia de lanzar. Tienes que dar la cabeza y... ¡Hostia! Este acercóse demasiado. Cantos máis van vir? Tío, a mí, hostia, estos bichos daban muy mal rollo, tío. Qué puto mal rollo. Vale, por lo menos ahora sabemos que por aquí vean. Ali hay algo. A ver, hai moitos xogos que me teño perdido moito máis. No Hollow Knight tamén. Non perderte, sino que tampouco saber por onde tens que continuar. Ui, aquí vai haber enemigos. Ah, bueno, que xa hai un chisme colocado. Son idiota. Igual é que teño que collerlo de aí. Así de rojo. É que o que me raya hoxe, insisto, son as texturas, tío. Os que xogastedes en consola ou en PC. Se xogastedes en PC, ou bueno, en general, ainda que xogarades en consola, pasábavos isto cas texturas. Porque, joder, o Luns non... Eu xuraría que o Luns non me pasaba. Pero é que teño o xogo cos texturas en ultra e a veces parece que están en baixo, tío. Ah, vai ser ese o problema. Pero supoño que falas de CPU. O sea, de gráfica. Porque de CPU xa teño medo. Pero eso dilo por decir ou dilo con... Porque é así. Hostia, acaba de desaparecer o puto cubo. What the fuck? Vaya, hombre. Joder, con plan. Hostia, granada. Que bueno, granadas puedo devolverlas, supuestamente. No, tío, estos bichos no. Qué asco, tío. Bueno, voy a que vayan anda a mí automáticamente. Ah, este non é o... Xe dos que che esquiva, dos que dan asco. Esquiva eso, hijo de puta. Aí hai un checkpoint dos que me gustan.
Eficacia de esquiva. De todas formas, o dito. O luns a min que iba a mellor. Ou non daba eses problemas, ou non os notei. Bueno, aquí non teño nada para desbloquear ahora así, en plan. Cos recursos nos quería gastar esto. Os que xogastedes, supoño que podríades decirme si compensa. A ver, entendo que as modificacións estas compensan, pero non sei se compensa máis aforrar para ir desbloqueando as armas que ter as modificacións. É que non sei, de momento non sei por onde tirar. Igual entendo que chegado a un punto no xogo estarás obligado a mellorar ou non darás avanzado. Esperade. Cámara do forno. Aquí creo que tiña unha misión. Did Ahti mean barrels full of hazardous, untouchable material? Extrañame que aquí non haxe enemigos. My name is Dr. Pierce, lead researcher. Looks like I'm breaking some environmental regulations on waste disposal, but if that's what Ahti wants, then I'll get it done. O que jode aquí desto é que tens que estar pegado para que escoites e leas os audios. Código Omega. Residing within the Bureau itself, right under our noses. Darling refused to allocate me the budget or resources, so I'm taking matters into my own hands. Let this recording be the proof I need to convince them. Furnace can speak. It's been talking to me for some time now. Listen. Did you hear that? It's a sentient force, capable of communicating. I checked, and there's no record of ever installing this furnace. I believe that... Oh, sorry. What? Yes, I can feed you. What do you eat? I see. I'll try to find some volunteers. Oh, yeah. Dios, puto forno. Máis barriles por aquí ou non hai? Se os hai non o vexo.
subo? Ah, aquí. Lol. As físicas tamén neste xogo son medio raras, Vale, quédame 2 barriles polo menos. Non sei onde estarán. Aquí hai un. Non o metín, verdad? Oh yeah, man. Oh my god! What the fuck? Non sabía que podían explotar las putas caixas random. What the fuck? Imaginaste que morro por esa puta explosión. What the fuck? Vale, aquí hay un. En teoría es el último que me queda. Dos puntos de habilidad recibidos, ¿no? Supongo que tendré que usarlo dash. O no. No sé. ¡Agárrate! Non se agarrou. Ainda que esa porta non creo que poida abrir, pero bueno. Joder, por que é tan chungo facer eso? Ahí está, coño. Ah, non podo pasar. Tanto traballo para nada. Bueno, Caín que le vemos unha hostia. Muy bien, Manolo. Misións. Unha pista no estado de campo anterior despois da existencia da caixa forte un obxecto de poder. Vale, teria que ir arriba. Vale, vamos a ir por aquí. Saúdo o enerxía. Porque aquí tamén podo comprar isto. De momento creo que o daño para lanzar non me fai falta. Casi me fai falta ter enerxía máis que daño. E a vida de momento vou poñerme. Ai no, aquí fanme falta 3. E aquí igual. Vou coller esta, a tomar polo cu. Por aquí non sei se me pasará algo a entrar. Bueno, antes nadie me respondeu das texturas, non sei se o notachedes. Bueno, aí Farun contestoume que xogaba en PS5. Brasileiro non me dixo en que xogou.
Se viene emboscada. Lo dicho. Manolo, Manolo, manco. Joder, como póñeme nervioso. Tío, esto no, esto es de falsos, Que me rodeen es de falsos. Falsos perrotes. Bomba de refrigeración do CSN. Siempre me ten que dar o texto na cara. Bueno, aquí van a salir enemigos, está clarísimo. No. Go to shit. Fix it fast. If the plant goes boom, we can throw the spoon in the core. Vale, primeiro vou explorar para entender o contexto. Gusano temporal. Sí, sí, xa. Oh my fuck god. Oh. Fucking shit, man. Right there. Me va a parecer algo. Parece que ten tintes de Half-Life, tío. Hay un enemigo ahí. Ah, cabrón. Eso que os matei a todos. Pero van a facer respawn máis, verdad? Cando coloque isto. Shit. What now? My old enemy, the clock, is blocking the pipes. You need to deal with that shit. He is very clever. He's trying to sneak in. We got him caught with his hand in the fish trap. Oh shit.
Oh my god! Quitaron a mitad da vida. Foi o bicho ou fun eu? Porque o das físicas deste xogo non é fío. What the hell is that? Eso, That's the most disgusting thing I've ever seen. opino mismo. Ah, esperada. ¿Dónde está? Merda. En que teoría hai vida polo suelo que tuven que deixar ao matar bichos. Aquí está. Oh my fuck god. Shit happens. Fuck. Oh, 2 en 1. ¿Qué carallo se supone que son estas cosas? What the fuck, man? Parece que están botando. Parece non sei. Merda de un pozo negro. What the fuck? Ass. Nojo. Parece que resolví un atasco, pode ser. Oh no. Oh, this place is gonna come down.
máis enemigos, verdad? E onde hai máis chismes? Let's go lift the lockdown. ¡A fregar! Buscada que me espero, tío. É dos que evade. Vale, levanta o bloqueo interno con anulación manual de director. Ah, agora teño que ir alá arriba. Oh shit, man. Oh my god, fuck shit, man! Fuck me! Mini boss o que cojones? Pódeme acribillar, Non me dou porque é máis malo que a min. Igual te vin a aumentar ao final os daños de lanzamiento. Bueno, menos mal que é un Stormtrooper que me está disparando, Se o tipo fora un NPC con puntería, estaba jodido. Ahora sí que me dou ao final, Vale. Ahora sí que se me desbloqueou a salida esta de aquí, ¿no? Vale. Vamos, Jess. Que ti podes. Vamos, Jess. Hostia, son as 10, tú.
Espera de momento. Tú. Xa me poñer aquí. Vale. Vale. Aquí ahora puedo guardar. Puedo usar o viaje rápido aquí. Madre mía. Sé que me tuvo en tensión ahí contra un miniboss ese. Bueno, no sé si he tenido que... Ah, mira, ahora está abierto aquí. No sé. Bueno, antes también estaba. Sí, sí que estaba. Aquí non teño... Ai, bueno, aquí sí. É que nesa salita tiña arma deshabilitada. Vale, enemigos. Gracias por romper eso, amigo. Entendo que os de nivel 1, aparte de que son máis vulnerables, tamén son máis fáciles de matar. E de momento o máximo que vin foi de nivel 2. E por aquí non é, tú. Me alejando. Ten que ser por aquí. Teñome que meter aquí, ao mellor. Eso me fixo pupa. Dai a cabeza. Algo teño que activar aquí. O qué? Non teño puta idea. Que a mellor non é aquí, é nun nivel inferior ou superior. Ui, ese pum non me gustou. We need to fix this thing ASAP. Ah, é o... Pero... No sé si me queda por dar ya un botón o algo así. ¿Qué me queda ahora? No entiendo. ¿Por qué seré aquí, no? Hay una forma de ver dónde estás. Sector mantenimiento. Anulación manual do director. De director, pero eu non sei se está ben traducido eso. Por aquí non é. Tiña que ser por aí. O botón está aquí ou non está aquí, tío? O sea, que non entendo. Esto volves a regenerar. LOL.
disparando. Oh my god, det vino vid. Supervisor novato. Hostia, que coño un cadáver. ¡Hostia! Que xogueima moito aí, Vou morrer por gilipollas. Como me xoguei aí, chaval? Hostia, que me persigue, ¿dónde sigue? Marcha, Manolo. Como malían, tío. Hostia, que vento do tolo. Non estou parado. Casi morro, Casi morro, So close. Fucking shit, man. A canto de vida quedei? Non sei se ve o número, pero quedei a nada. Un momento que quedei a nada de morrer. Wow. Quedé a nada, tío. Crew feels a lot safer when you're around. Acaba de haber aquí un bombardeo. I should be going. Pa' él no pasó nada. You gotta lock down the lift. Pa' él é como si hoera chover. Bueno, fíxose tarde, vou non deixar aquí, Xa sei que jódeme deixar aquí polo que eu quería ahora, pero non dou, vou tardar moito, vou enredar a topalo a puta anulación esa manual, que non sei, estaba no sitio, non sei se é porque é en distinta altura, porque é o que dicía Faron antes. O problema deste xogo é o mapa, tío, non che axuda a nada. A veces que che confunde máis do que che axuda, tío. É unha puta liada o mapa, O mapa tiña que saber diferenciar entre distintos niveles
de altura e tal, pero bueno. Pois nada, vou no deixar aquí. Así que nada, gracias por ver este stream e vémonos no próximo. Chao.